Recoñécelos. O da esquerda é o fillo de Lahud, Josh. O outro... é a primeira vez que o vexo. Barrett? Megan? É amigo teu, Barrett? Sí, é o predicador novo. Predicador, eh? Dis que mancou algúns homes meus, predicador. Non é nada persoal. Non lle parecerá mal que lle digamos que lisca agora mesmo de Carbon Canyon. É que hai moitos pecadores nesta zona. Non quero marchar antes de rematar a miña obra. Club. Xesús. Rematou a súa obra, predicador. Polo menos unha parte. Tranquilo. Levántate. Non pasa nada, tranquilízate. Ponlle un pouco de xeo e asunto amañado. Gracias pola visita, fillo. Podes cabalgar. Xeo. Xeo. Vaites. En fin, os camiños do Señor son incomprensibles. Carallo co predicador. Vamos, botad una mano. Vamos, de algo. Moved ella. Veña, veña.